Cada día está máis cerca o 22 de maio, é tempo de tomar decisións, todas e todas temos que reflexionar, saber, decidir o que vamos a facer nese día. Nos afirmamos e volvemos a reiterar rotundamente que na Galiza, en Ourense tamén, as cousas están meridianamente claras. Ou se apoia masivamente o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Popular entrará nos concellos, irá a polo poder absoluto e o conseguirá. Isto é a pura realidade. Nos decimos que votar Bloque Nacionalista Galego ten un doble valor. Por un lado, conseguiremos, votando BNG, ter boa xestión nos concellos, facer concellos mellores e, por outro lado, insisto, frear a política da dereita, frear o Partido Popular. Nós non advertimos desto para crear fantasmas ni medos irracionais. É a pura realidade. A política da dereita está demostrada que é absolutamente letal para a maioría da ciudadanía, para a maioría social, e a dereita en Galiza claramente é o Partido Popular. Nos advertimos de que o Partido Popular ten un programa oculto que aplicará de logo a tope se consigue o poder absoluto despois do 22 de maio. As cousas están claras, ou se vota o Bloque Nacionalista Galego para gobernar mellor e para frenar a dereita, ou entrará o Partido Popular, entrará a saco nos dereitos laborais, sociais, todo o que poida. Esta é a cuestión, isto é o que temos que decidir. Nada máis, moitas gracias. Contra as políticas regresivas do Partido Popular e do Partido Socialista, contra o paro e a corrupción, hai que votar o BNG. O día 22, que ninguén se quede na súa casa. Que todos pensedes que está en futuro o goberno desta cidade e que o Bloque Nacionalista Galego sempre defenderá os intereses da cidadanía por enriba de outro tipos de intereses. Outras organizacións políticas sabedes como gobernan. O Bloque Nacionalista Galego sempre goberna para as persoas. Nós traballamos para as persoas e contra a crise. Por iso, hoxe, despois do tempo transcurrido desta campaña e co convencemento de estarmos preparados e coa seguridade de que a cidadanía nos vai apoiar masivamente o 22 de maio, pedimosvos o voto para o Bloque Nacionalista Galego, porque en Ourense hai futuro e ese futuro o temos que construir a partir do día 22 todos e todas. No Bloque Nacionalista Galego estamos seguros de que o noso traballo nos próximos 4 anos contribuirá a seguir transformando esta cidade. O día 22, apoiade e votade o Bloque Nacionalista Galego. Moi bo día e moitas grazas. Vamos que non salimos.